Responsables dos sindicatos Unións Agrarias, Xóvenes Agricultores e Sindicato Labrego Galego mantiveron unha xuntanza na que analizaron a situación do sector lácteo galego e concluíron que a súa gravidade require unha análise máis en profundidade, polo que demandan ao Conselleiro de Medio Rural que convoque de xeito inmediato a Mesa do Leite. As tres forzas sindicais coinciden que de non darse esta circunstancia e de seguir a actitude da industria e a distribución cos gandeiros e coas gandeiras de Galicia, desenvolveránse accións contundentes para denunciar a difícil situación que atravesa o sector lácteo. Nunha carta dirixida ao Conselleiro de Medio Rural, as tres organizacións sindicais destacan o difícil momento económico deste piar do rural galego, agravado polo período de seca que vivimos e o encarecemento dos custos de produción. Para as organizacións agrarias, agora é o momento de que a administración autonómica se implique definitivamente na busca de solucións ao sector. A isto hai que engadir o diferencial cada vez maior entre os prezos do leite que se pagan ás explotacións galegas, ás doutras comunidades autónomas e ás do resto da Unión Europea. Así, por exemplo, a media do prezo do leite en Galicia deste ano ata o mes de agosto foi de 0,301 euros por litro de leite fronte a Andalucía, onde o prezo do litro de leite foi de 0,347 euros. A Asturias, onde se pagou a 0,330 euros por litro, e Cataluña cunha media de 0,325 euros por litro de leite. A isto hai que engadir o diferencial cos prezos europeos que nos sitúan a unha media de 5 céntimos por debaixo do litro de leite. Para as tres organizacións agrarias, esta situación non é de recibo nunha rama da actividade económica que soporta a poboación e a economía do 80% do territorio de Galicia, en un momento especialmente delicado para a viabilidade e supervivencia das 13.000 explotacións lácteas da comunidade. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño, queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e, ademais, servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Mirar na Estrada.